Mañá de visitas nesta xornada o alcalde de Pontevedra e o concelleiro delegado do ciclo da auga quixeron coñecer de primeira man como marchan os traballos de saneamento do río Gafos. Lores sinalou que o 80% da obra está xa executada e que xa levan construídos 67 pozos de saneamento de formigón novos. Se fixo foi impermeabilizar toda a tubería, incrementar o diámetro da tubería de 400 milímetros a 500 milímetros e sacar tamén tramos do río para ocupar, digamos, a parte inferior da senda dos Gafos que vai hacia Tomeza Vilaboa e que se repuxo nun 80% tamén. Polo tanto, a obra ten agora dúas fases máis, que son desde o marco hasta a estación de autobuses, obviamente, e desde a estación de autobuses hasta Alcalde Evia, que son dúas melloras que ofreceu a empresa, unha de 100.000 euros, outra de 141.000 euros, e que consiste exactamente no mismo. Hoxe comezaron a segunda parte destes traballos, a que pasa pola zona urbana e que vai dende a estación de autobuses ata Alcalde Evia, un tramo no que quedarán por facer 20 pozos máis. Co cual estamos facendo algo moi importante, que é garantizar o saneamento do río dos Gafos e impedir que esa tubería recollera aguas do propio río e a veces filtracións que facían que chegara a depuradora un volumen de agua absolutamente improcedente, que procedía pues, de aguas limpias ou aguas pluviales, ¿no? Con estes traballos, levados a cabo co investimento do Concello de Pontevedra, o alcalde ten claro que os deberes están feitos. Antes de finais de novembro, se non hai ningunha catástrofe natural, debería estar rematada. Estamos contentos coa execución. Obviamente a execución foi un seguimento técnico de toda a execución para garantizar efectivamente que todo o traballo que se estaba facendo fora un traballo ben feito e que impedise que se produciran filtracións, que era digamos, o motivo fundamental, non, desta execución de obra, aparte de recuperar medioambientalmente o río e sacar as tuberías da zona de cauce, etc., non? Lores agarda ter rematado este proxecto de saneamento do Gafos dende o marco ata Alcalde Evia para finais do mes de novembro deste 2017. A continuidade destes traballos a partir deste punto será algo que avaliarán máis adiante.